O Obradoiro da Hostalería do Salnés comezou as xornadas de almorzos saudables. Os diferentes centros escolares de Sanxenxo achegaranse ás súas instalacións para gozar dun almorzo san, pero tamén para concienciarse sobre a importancia de tomar alimentos saudables. Eu creo que é moi importante os meniños, sobre todo nesta edade de terceiro, cuarto de primaria, que están hoxe aquí do Colexo Cruceiro de Vilalonga, que sepan que é moi importante facer almorzos saludables, comidas saludables. Creo que a partir desta edade é cando eles se empezan a concienciar un pouco máis, non? Nesta xornada participaron 45 estudantes. Os nenos e nenas non só gozaron do almorzo, tamén aprenderon a elaboralo por eles mesmos. Sí, tuvemos aquí unhas actividades con eles, dividimos en varios grupos, estuveron decorando, fixemos unhas magdalenas naturales de plátano e mazán e unhas pizzas. E logo fora estuveron con montaxe de bandexas, manejar bandexas, e logo pues, facer uns zumos, uns batidos. Dende o centro valoran de forma moi positiva a realización de actividades como estas. É unha actividade moi motivadora para eles, o verse partícipes da elaboración de platos e todo eso. Lles gusta, é algo entonces que o viven e agora a degustación, ves, están contentísimos. E os máis pequenos demostraron o aprendido. Estivemos facendo pizzas, cupcakes e zumos. Aprendimos a poner na mesa, a llevar unha bandeja e hacer comida. Dixéronos que almorzar san é moi bo para o noso corpo. Enseñáronos que hai grasas malas e grasas boas. Ensináronos que é un almorzo saludable. Pero o Obradoiro tamén é unha oportunidade para ensinar aos seus alumnos a elaborar diferentes almorzos sans. Teñen que saber que hai uns produtos moi sanos, que se pode sustituir o azúcar por outro tipo de frutas, como pode ser o dátil, como exemplo, outro tipo, a mel, que tamén se pode utilizar, e non azúcares refinados. E logo, en vez da fariña, en este caso, pois utilizar a avena, non, que estamos utilizando en casi todos os postres. A actividade desenvolverase con outros dous centros escolares máis nas vindeiras datas. O venres será quenda do CIP a Florida e o próximo xoves do CIP de Portonovo.